y pasando o tempo, cheguei a comprender cabalmente o motivo concreto daquel terror pánico que se desatara nela aquel día. E asemade entendín, porque en verdade é bo de entender, que se de certo a fame é moi mala cousa, o medo é aínda moito peor. Esta é a miña contribución a ese libro colectivo, super colectivo, digo, pola cantidad de xente que participa nel, que está participando nel. Non sei se tendes algo que decir ou preguntar ou xetar, avante, estou disposto. Non sei se aclarexar algo, pero polo menos a falar. Por outra banda, hai outras cousas aquí que se poden tamén ler, pero eu preferia ler menos e falar máis, de ser posible. Manuel, eu querería que xa pasamos así, comezamos o coloquio, pero importante a túa intervención, claro está, que nos falases da Coruña, da túa infancia, de todo o que de hai unha especie de filme ou fotografía que nos podes facer dela. Uso, e outra pregunta incluída, uso do idioma dentro tamén desa lembrada. Pero, en fin, en xeral, do que recordas do campo da leña, de, en fin, de calquera outra parte da Coruña. Empeza polo remate da tua iso. O idioma era o castelán fora, na rúa, na cidade. De portas adentro era o galego. A miña nai era de Soandres, no concello da Laracha. As súas raíces, as miñas raíces están ali. A miña nai aquí na cidade non se atopaba a gusto. Cando había no seu esplendor, digamos, non sei, de comunicacional e todo, era na aldea. Nos íamos á aldea o máis posible, unha por volver á súa xente, o sea, e sobre todo por curarnos un pouco da fame que se no campo tamén había, na cidade era moito máis dura. E ali sí, ali era cousa de ver a miña nai como se expandía, como se comunicaba coa xente con toda a naturalidade. Aquí na cidade era outra cousa. Cando íamos a algún sitio, a alguna oficina, a alguna cousa, eu sempre dicía, mamá, déixeme falar a min. E daquela eu era, digamos, o que levaba, non digo a voz cantante, pero o que servía para comunicar. A Coruña naquele tempo era moi parva, ainda segue sendo, por eso se explica que Paco Vázquez sacara varias veces a maioría absoluta. E daquela iso había que telo moito en conta. En canto, eso é do idioma, pero que outra cousa... e como era a cidade naquele tempo? Pois eu sempre dixen, a miña infancia foi moi infeliz, moi infeliz. E daquela non me gusta evocar esas cousas porque eran realmente dolorosas. Os fillos mismos non lles teño falado nada, ou non lles teño falado demasiado daqueles tempos, daquelas cousas, porque eran realmente lamentables. Eu estuve hasta os 10 anos na grande obra, e ali recibín a mala educación propia. Como dixo este cineasta... Almodóvar, isto de la mala educación, pois era mala educación de verdade, porque ali nos metían na cachola unhas cousas que non casaban para nada coa realidade e que nos facían quererlle máis a nai do ceo que a nai da terra, e ver en don Baltasar un santo, que non o era en absoluto, o fundador, sí. E todo aquilo, e daquela todo iso é verdadeiramente lamentable. Por iso non me pero de aquelas cousas habería tantísimo que falar, pero repito, eran realmente situacións lamentables, situacións doridas, situacións moi malas. Eu non sei, eso de que a miña nai dicindo de non morreu que o mataron, era unha maneira, nos tiñamos que petar aí no chan para traela á realidade, porque estaba como ida, estaba ida realmente. En fin, foi un tempo, como digo, poeta, tempo de apandar. En canto á aventura soviética que ti te referiches aí, que pensaba tocar ese tema, pero xa está. Sí, pensaba, porque aquí trouxe unha parte que fala algo deso. En canto á aventura soviética, é unha aventura realmente que pode ser interesante, pero tampouco ten moito de literario, como este relato que acabo de ler non ten absolutamente nada de literario, non hai literatura, non hai ficción. Aquí é talmente
As referencias son feito acontecido e tal como as lembro ou tal como se viviron. En canto a aventura soviética, repito, habería moito que falar, pero non, ata agora non. Hai unha pequena aproximación a eso nun dos meus libros, que As Cereixas. Aí se fala un pouquiño deso. Porque eu entendo que de todos os libros que teño publicado, que os máis deles, ou casi todos eles, foron publicados a traverso dun concurso, que recibe o premio dese certamen, e iso conleva a publicación, e a maneira, para min foi sempre a maneira de publicar. Agase un par de casos, me parece que son dous nada máis, que foron publicados ao dereito sin pasar por concurso. E daquela que iba a decir que este que aí se fala algo, se fala un pouco nas Cereixas deso. E se fala máis un pouco máis tamén, que non é todo, nun libro que teño aínda inédito que se vai chamar, ou se está chamando xa tal como está feito, Ruskaya Saudade. A nostalxia de Rusia. E ten o seu porqué tamén por eso. É unha nostalxia dorida, é unha nostalxia moi vivida, e tampouco aí se fala todo, pero bueno. Este Xesús Alonso Montero, profesor Alonso Montero, que é moi dado a andar escarabellando así nas memorias da xente, nunha ocasión cadramos os dous xuntos de xurado en Arteixo, cando o certame Manuel Murguía, e me estuvo teimando moito tempo en sacarme desa, e decía eu, pero non, me que che vou contar se é unha historia moi longa, coño, pois comeza desde o principio, si temos tempo de sobra tal. E así insistindo, que é moi teimudo, home, hasta que por fin xa un pouco acurrado por esa insistencia, dixenlle, mira, Xesús, se non lo contei aos fillos, vou xa contar a ti. E aí recoñeceu que a cousa estaba tan, que, bueno, non insistiu. E daquela, desa, digamos, aventura soviética, pois, traio aquí tamén unha pequena mostra, se a queredes oír, que sería o principio do segundo capítulo. Esa, non sei se o queredes, pero se hai preguntas, prefiro preguntas, porque mellor que ler sería falar. Pero se non, pois, son uns poucos folios tamén. A ver se non me fago pesado.